A CIGA denuncia a nova licitación do Servizo de Axuda no Fogar do Concello de Boiro. Acusan o goberno local de concederllo a unha compañía sen relación co sector e con peores condicións laborais. A nova licitación do Servicio de Axuda no Fogar do Concello de Boiro recibiu hoxe resposta dende a CIGA e as traballadoras do municipio. O sindicato denuncia esta concesión ao concedérselle a unha empresa que aparentemente non está relacionada co sector e que, ademais, empeora, segundo din, as condicións laborais. Aseguran que se manterán en pé de guerra ata que non aprecien melloras no SAF. A raíz da nova licitación que acaban de sacar do Servicio de Axuda no Fogar, unha licitación que sale totalmente en precario, unha licitación a cal dende a CIGA e dende as traballadoras se presentaron varias alegacións, as cales ningunha foron escoitada, todo o contrario, senón que se nos dixo que é o que había prácticamente, non? Estamos a falar que saliu totalmente en precario o propio exemplo é que só se presentou unha empresa que aínda baixa o servizo do que había a día de hoxe 3 euros, máis ou menos por hora, o cal, casi sin ninguna dúda, o van a pagar os usuarios e usuarias e o imos a pagar os traballadores e traballadoras. Entón, polo tanto, dende a CIGA queríamos comentar isto, tamén queríamos deixar claro que imos a estar en pé de guerra, que non imos a permitir que se nos toque ningún céntimo no salario ni ningún tipo de condicións. A CIGA repartirá folletos informativos expoñendo este problema. De primeiras, queríamos comentalo, vamos a facer ahora un reparto por Boiro, na cal, temos un folleto explicativo que explica un pouquiño como saliu a licitación e todo isto que acabamos de contar, e a raíz de aí, en canto nos incorporemos a nova empresa, pues vamos a estar en pé de guerra ante calquer tipo de condición que nos queira modificar. Agora apuntan directamente ao Concello de Boiro como principal culpable da situación, malia que as condicións laborais as poña a empresa. Claro que o único responsable de todo o que pase daqui en adiante vai a ser o Concello de Boiro, porque saben perfectamente que están sacando a licitación neste sentido. Non vai haber excusas de a empresa, é a empresa a que nos precariza, non, o Concello de Boiro, sacando esta licitación, xa está precarizando o servizo. E tamén, de nada vale que se aprobe unha moción para o estudo da municipalización, cando logo queda nun caixón apartada, xa non é só que non municipalicemos o servizo, senón que ainda sacamos a licitación totalmente en precario.